Hola, bueno, hoxe estamos nun dos locales máis bonitos, por non dicir o máis bonito que temos en Camelle. Estamos no local de Mar de Fábula. E estamos coa súa presidenta, que é a que vamos entrevistar hoxe, a presidenta Virginia de Mar de Fábula, unha persona influyente da Camelle e co medio ambiente. Hola Virginia, buenos días. Buenos días, Demi, ¿qué tal? Moi ben, mira, os que non a conocedes, Virginia de Mar de Fábula, conta vir de onde nació Mar de Fábula e que é Mar de Fábula. Vale, Mar de Faula somos unha asociación que nos dedicamos á limpeza de praias, sobre todo de lixo plástico, e nacimos en Arteixo fai, pois este xaneiro, 12 anos xa. E, bueno, ao principio estábamos actuando na zona de Arteixo, Coruña, aquí Costa da Morte, pero despois xa nos dedicamos, cando cambiamos a sede de Arteixo a Camelle, pois xa toda a Costa da Morte e imos de vez en cando a Arteixo, praias de Coruña, ás veces saímos tamén bueno, imos a Ferrol, a Ribeira. Movedesvos por todo... Sí, movémonos, pero principalmente estamos na Costa da Morte, actuamos en Costa da Morte. E esta asociación naceu, pois eso, fai 12 anos, porque meu pai pois, estaba na Ribeira e había unha cicloxénese explosiva, bueno, que é unha sucesión de temporais como os que estamos tendo agora mesmo. Entón o mar pois vomitaba pois moito máis lixo do habitual, non? Que sempre cada vez máis atombábamos máis lixo plástico, pero aquel ano foi algo realmente exagerado no 2014. Entón eu tiña unha cafetería en Arteixo que se chamaba Café de Fábula, dai ven todo, do Café de Fábula, Mar de Fábula, e chegou á cafetería escandalizado e dixo que tiñamos que facer algo, o sea, que non era normal. Entón, xa dende un primeiro momento, dixemos, bueno, isto cunha limpeza non se vai arreglar, temos que facer varias, temos que facer máis de unha, e xa directamente apostamos por facer unha asociación. Primeiro, pois, foi o entorno familiar, amigos, conocidos, exactamente, imos limpar. A primeira limpeza foi na casa de Mam, na contorna da casa de Mam, que precisamente mañá temos unha limpeza... Sí, e o malo, os meus nenos estuvemos nesa. Ajá. Na casa de Mam, ás 10:30 mañá temos unha limpeza. Así que quen queira vir, que pues, está mañá convidado. Os invita a facer a limpieza na entorna da casa de Man no museo. Bueno, na casa propia. Na casa propia. Vir, como fundación, como asociación, sondes unha asociación sin ánimo de lucro, pero tendes os vosos gastos, porque tendes a furgoneta, gasolina, comprar cousas, eso como quen vos axuda a costealo? Bueno, pois como somos unha asociación, como o nome indica, temos socios. Agora mesmo somos 64 socios, entón hai unha cuota mínima de 20 euros ao ano, hai xente que aporta máis de 20 euros, esa é a nosa principal fonte de financiación, non? Os socios. E despois a maiores temos subvención da Diputación da Coruña para facer actividades cos escolares ao longo do ano, esas actividades están subvencionadas. E despois tamén o Concello de Camariñas, a todas as asociacións do Concello, pois tamén está un aporte económico, correcto. Vale. Para explicarle un pouco a xente, cal é a vosa función, bueno, diaria non, semanalmente, que é o que facedes e cantas persoas ides máis ou menos a facer todo iso? Vale. A ver, semanalmente depende das temporadas, somos voluntarios, en definitiva, entonces facemos cando realmente podemos, non? Está claro, todos temos as nosas obrigas familiares, laborais... Un traballo impagable, Vaya, facemos o que podemos. Sí, sí. E se por nós fora estaríamos todo o día limpando, pero iso non é posible. Porque collese moito lixo, verdad? Moitísimo, Demi, cada vez máis. Entón, pois, agora en época de inverno, pois intentamos salir todas as fines de semana, se o tempo permite, e despois no verán, como entre que a xente ten vacacións, entre que os concellos limpan moitas praias, pois xa non somos indispensables, non? Por dicirlo de alguna maneira. No verán imos máis acoídos, zonas onde ninguén vai a limpar, bueno, de feito temos limpado en lugares onde ninguén, o ser humano, sacou nada. E hai cantos kilos podedes coller, por exemplo, nun coido de aquí de Camelle, a última vez que fostedes? A ver, depende tamén, por exemplo, na última limpeza sacamos unha barbaridade, sacamos case 400 kilos na limpeza de traba. Pero bueno, porque sacamos un tubo de 180 kilos, un tubo larguísimo de plástico.
O noso récord está en media tonelada, máis de media tonelada en Ribeira. Na Ribeira, a Ría da Arousa, pola actividade que ten casi 2000 bateas, e a ría máis grande, pois, bueno, pola súa orografía, pois, a zona norte da ría acumula moitísimo lixo, algo realmente exagerado. E esa limpeza que tivemos na praia de Coroso e Río Azor fai dous anos é o noso récord. Xunto con Noia Limpa, Limpa Arousa, limpamos. Porque nos gusta moito colaborar con... Sí. Escuta, ahora vamos contar que fan unha labor, aparte de todo o que fan, pero fan unha labor que é maravillosa, tanto para adultos como para nenos, co lixo que recollen, traen ao local e transfórmano e fan obradoiros, verdade? Verdad. Sí, vaya, a actividade consiste, cando veñen os colexios, cando palabramos, non, con eles esta actividade, pois simplemente teñen que pagar o transporte para vir a Camelle. Entón, eles veñen a Camelle, o noso local está situado frente á praia de Camelle, o sea, a mellor ubicación non hai. Precioso. Sí, hoxe con mal tempo hasta se ve bonito, pero no verán, bueno... No, estás no mellor sitio, claro. Sí, está guai, a verdade, o local é moi guai. Estamos super contentos aquí. Bueno, estades vendo na cámara todos os traballos, bueno, todos non, algunha das partes dos traballos que fan os nenos e os adultos, que os adultos tamén fan obrandoiros con todo que reciclan todo. Bueno, non todo, Demi, o sea, porque prácticamente hai moita cousa moi porca e... O que se pode reciclar. O que se pode reutilizar, non é reciclar en realidade, porque reciclar significa que ese produto ten unha transformación e despois vai valer para outra finalidade que se orixinou, non? En realidade é unha reutilización, non hai transformación, digamos, nese vale, que é distinto que dixen eu de reciclar. Sí, non pasa nada. Non teño estudios. Non é estudios, simplemente non estás neste mundo como estamos aquí todos, non? O sea, é unha reutilización de todo o que se pode, pois podes ver tapóns, podes ver anacos de plástico duro... Pero fan cada lámpara, bueno, atrapesueños, fan de todo, maravilloso. Son uns artistas todos. Bueno, ahora vamos dixer, a ver, Virginia non é nativa de Camelle, é unha persona influyente en Camelle, pero non é nativa de Camelle, o pasa que ahora xa temos adotada de alma e corazón, como dixo, que lle queremos moito, e xa é unha camellana máis. Pero, Virginia, verdad que nunca che preguntei, nin personalmente, nin nunca. Que foi o que che trouxe a ti chegar a Camelle, este puebliño? Bueno, isto foi unha historia de fai 23 anos, 21 anos, fai 21 anos que chegamos aquí a Camelle. Ti xa fai 21 anos que estás aquí? Sí, a casa. Sí. A casa. Meus pais, por, bueno, circunstancias da vida, buscaban un lugar perto do mar. Primeiro, pois, para unha temporada, e buscando, atoparon Camelle. Entón, primeiro foron a casa de... onde está Pichón agora, a casa de Celia. Sí. Arriba, na Portela. Na Perjoliña, arriba na Perjoliña. Primeiro estuvemos aí de alquiler e como o recibimento estaba Carmen de Paquete, estaba Lola e Pepe de Mucha, maravillosos, pois entón enamoráronse da xente e ao final decidiron buscar un terrenito e construir aquí unha casa. E así foi, fai 21 anos xa. Bueno, agora dalle un mensaje ás novas generacións, bueno, aos da hora, mas as vindeiras generacións para que cuiden o noso mar, que lle dirías? Pois que de todos, simplemente, o sea, o que temos aí fora, a nosa casa, de portas adentro, pois sí, é noso, é particular, pero de portas afora, o sea, incluso que está rodeando a nosa casa, é de todos, e que todo forma parte da nosa casa común, non? E que sin a natureza, pois non somos nada, non hai futuro, e que debemos de cuidala como se merece, claro. Que titular che gustaría ver na prensa da túa asociación? Bueno, pois eu... Ou do medio ambiente en general, vamos. Sí, pois mira, Demi, é unha pregunta que me gusta moito, porque eu últimamente fantaseo cun mundo utópico, non? Cun mundo... Sí, un mundo maravilloso. Maravilloso, creo que todos queríamos. Cor de rosa, e para min a noticia sería poñer no foco nas persoas que contaminan, o sea, que o raro sexa contaminar. Eso, non que sea como é normal. Exactamente, o raro sexa contaminar. Por exemplo, ir a un supermercado ou ir a unha tenda e ter produtos ecolóxicos.
Dende limpeza hasta os envases, que eso sexa o habitual e que o raro fose mirar os ingredientes. Mira, isto contamina, pois non o collo. Sabes? Que todos estivésemos estivese normalizado que non se perxudique, non, ao medio ambiente. Estaría guai. Sería maravilloso. Sería maravilloso, non? Estamos de acordo. Sí, sí. Creo que todos que nos van a escutar, todos van ter esa idea. Bueno, como boa gallega, es de chimichurri sí ou non? Depende. Como boa gallega, depende. Pero gusta chorro, a mí non me gusta. O chimichurri, do churrasco? Sí. Ai, a mí non. Pero cada vez como menos carne. Vale, moi ben. Eres de café ou de té? Das dúas cousas. Moi ben. Escuita, ti, como, por exemplo, se puderas falar co teu yo del pasado, que lle dirías? 3 cousas que lle dirías breves. Tanto para vos como para malo. Vale, diríalle, agarra os cabalos. Porque sempre fui moi impulsiva, pero bueno, é a maneira de ser tamén de cada unha. Bueno, tamén diríalle de bo que eu era unha persoa que loitaba por un mundo mellor. Sí. Sempre fun defensora de nobles causas, penso. E nese sentido estou orgullosa do meu yo do pasado. E bueno, así, en plan, ahora que sei tantísimas cousas, diríalle, pois, por aquí non, por aquí sí, con este non, con este sí. Bueno, eso non o podemos remediar, é parte da nosa vida. Pois sí. Pois nada, ojalá hasta aquí chegou a nosa mini entrevista. Sí. Foi un placer, Vic. Igualmente. Ojalá máis xente como a Virginia neste mundo. Fai moita falta, sí. E nada, a todo mundo a ver a entrevista e todo mundo a colaborar e a aportar o seu gradiño de area á asociación. Cantos máis socios, máis poden facer. Moitas grazas.